Tenemos un maravilloso día de sol, pero no pasa nada. Podéis ocupar a plaza. Vinde cara adiante. Mañá, en varias localidades do país, hay convocadas concentracións contra o asasinato machista de María Magdalena Moreira Alonso, a mans do seu home. Ese home, que como calquera de nós, estaba cheo de cultura patriarcal e de cultura de violación. Nesa convocatoria, o feminismo reclamamos que se combatan os feminicidios como un problema social e político. Os feminicidios son problemas da sociedade e, como tales, sen complexos patriarcais, deben ser tratados. Querémonos sen medo, querémonos vivas. Vémonos ás 8, mañán, no Marco, aquí en Vigo, en a Ramallosa, e ás 8:30, no Porriño e en Redondela. Lembramos tamén que pasado mañá, xoves, tamén no Marco, estaremos incansables concentrándonos contra a represión sindical e contra a lei Mordaza. Carlos Serafín, indulto xa! Agora, vai me dirixir unhas palabras o secretario comarcal da Ciga de Vigo, Alberto González. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Hoxe Galiza vive unha xornada nacional de movilización con manifestacións en todas as comarcas con un lema claro e rotundo: xa é hora de recuperar os nosos dereitos, o momento é agora. Non caben máis esperas, non caben máis tempos de cortesía. Este 19 de xuño estaba chamado desde o pasado 1º de maio a ser unha data de loita. Fixámolo dende a Ciga cando decidimos que sería neste día cando se materializaría a convocatoria da Folga Xeral Galega, que impulsamos con determinación, con absoluto convencemento e desde a total confianza no pobo traballador galego. Sobraban razóns e siguen sobrando razóns, e o sindicalismo nacionalista de clase, fiel a súa tradición de combatividade, demos un paso fronte, con audacia, fronte ao inmobilismo no que está instalado tanto o sindicalismo de concertación ou das grandes centrales sindicales estatais, como tamén o autodenominado sindicalismo alternativo. A folga xeral do 19 de xuño concebímola como a nosa moción de censura, a da clase traballadora galega contra o goberno español de Mariano Rajoy e as políticas de saqueo antisocial que se estaban a aplicar. Houve finalmente unha moción de censura no Congreso e o Partido Popular foi desaloxado do goberno español. Pero que ninguén se equivoque, nin todo o problema era o PP, nin a saída de Rajoy resolve nada en si mesma. Decímolo hoxe con absoluta claridade, entendendo que desaloxar o Partido Popular da corrupción, o Partido Popular dos recortes, o Partido Popular da brutal represión era imprescindible, pero non é suficiente. O problema depende un réxime político podre deseñado para perpetuar a explotación capitalista. O que temos que desaloxar dunha vez por todas é a maneira e de maneira definitiva son as políticas da dereita. As políticas da austeridade que iniciou o PSOE do artigo 135 e que logo desenvolveu e que acrecentou o Partido Popular. Ambos os dous partidos, o dictado ao servicio da Unión Europea e o servicio tamén dos intereses do gran capital. Os problemas da clase traballadora non se resolven con un cambio de cara, non, compañeros e compañeras, ni con un cambio de tono. É urxente unha viraxe radical nas políticas sociais, económicas, laborais e industriais. Unha emenda a totalidade ao realizado nos últimos anos que exixe a derrogación inmediata das reformas laborais, da negociación colectiva, das pensións e da autoritaria lei Mordaza. Hai que reverter as políticas de desmantelamento dos servizos públicos,
E ten que facerse a realidade de maneira inmediata o indulto para os compañeros Carlos e Serafín. Indulto xa! Porque non hai ningún motivo para retrasar unha medida que só precisa de vontade política. Compañeiras e compañeros, poden parecer todas estas reivindicacións un paquete demasiado ambicioso, pero non o é. Son os mínimos imprescindibles para que poidamos falar de mudanza, de cambio efectivo, de cambio real. E son os mínimos irrenunciables para nós. Non imos tragar con xestos, non imos a tragar con maquillaxes. Non imos consentir que se manteña en vigor ninguna das reformas que provocaron un desemprego agobiante, que expulsaron por miles a emigración a nosa mocedade, que empobreceron brutalmente os salarios e as pensións e que xeralizaron a precariedade. E non imos consentilo porque sería un luxo que nós non nos podemos permitir. Porque non imos renunciar ao noso dereito a vivir con dignidade do noso traballo na nosa propia terra. Compañeiras e compañeros, sabemos que a saída de Rajoy ten provocado expectativas a nivel social, pero tamén coñecemos moi ben o PSOE. E non hai ningún motivo para confiar, non hai ningún motivo para creer que o novo goberno español de Pedro Sánchez vai a facer nada máis alá de xestos vistosos para asegurar a súa propia supervivencia política. As súas primeiras decisións confirman a nosa suspicacia. A composición do novo executivo con ministros de claro fondo reaccionario ou o reiterado compromiso de Sánchez de cumprir cuatro tretas antiurreiras que marca Bruxelas non ofrece motivo de esperanza sino desgraciadamente de preocupación. O mesmo Sánchez que prometía e apenas nada que o primeiro que faría sería votar abaixo a reforma laboral ou se limita a prometer modificar algúns poucos aspectos. A situación de emerxencia social, emerxencia laboral, emerxencia productiva que padece o noso país non se resolve porque cambie o nome do habitante da Moncloa. Non chega con que cambien o presidente, os ministros ou as ministras. O que hai que cambiar son as políticas. Avanzar na retirada das reformas antisociais e antiobreiras só será posible se obrigamos ao novo goberno español a facelo. Do mesmo xeito que poñera en marcha unhas políticas radicalmente diferentes na Xunta de Galiza só será posible se exercemos toda a nosa capacidade de presión. Por iso, nós non imos darlle tregua, nin tempos de cortesía. A nosa aposta é clara, o novo goberno ten que sentir o noso alento na luca. Teñen que sentir a nosa presión, teñen que sentir a presión nas empresas, teñen que sentir a presión nos centros de traballo, teñen que sentir a presión na rúa. Non é momento de baixar a guardia, nin de retroceder. Temos que manternos firmes cunha senda movilizadora potente. Cando atendendo a nova situación creada polo cambio de goberno, decidimos suspender provisionalmente a folga xeral, non desactivamos nada. Compañeras e compañeros, de non haber cambios claros, non dubidaremos en volver a poñela en marcha nos próximos meses. Únicamente optamos por pasar a outra fase, co objetivo de insistir na mesma loita. A plantarlle cara aos poderosos para avanzar con paso firme a unha sociedade xusta, igualitaria, radicalmente democrática e libre de toda forma de explotación. Para avanzar cara unha Galiza con emprego, salarios e pensións dignas. Compañeros e compañeras, avante cara a loita obreira, viva a Galiza Socialista. ¡Viva!